Bem-vindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóyenos. Gosta se gosta do que facemos por si. 30 de janeiro de 1962. O internato para raparigas misionarias na aldeia de Casasa, na margen occidental do lago Vitoria, Tanganica. O sol ya se estaba a por, proyectando longas sombras no patio poeirento da escola. A sala de aula do segundo andar do edificio estaba bañada pela luz alaranllada do pôr do sol, conferindo á pele das alunas un ton dourado. Nada prenunciaba problemas. A irmá María, unha freira alemá que ensinaba matemática, reparou que unha das meninas da última fila se encolleu de repente. Depois outra. E entón 3 alunas comezaran a contorcerse extrañamente. Os seus ombros tremeran, os seus rostos contorcéranse e, de repente, a sala encheuse de risos estridentes e anormais. Silencio, exixiu a irmá María, mas as meninas continuaron a rir, como se estivesen posuídas. Non conseguían parar. Os seus rostos ficaron vermellos, os seus ollos enxéranse de lágrimas, mas o riso tornouse máis alto e histérico. A irmá María tocou o sinal da escola, convocando todos os alumnos para se reuniren no patio. Ela esperaba que o ar fresco ayudase as meninas a recuperar. Mas algo de terrível aconteceu. Cuando os outros alumnos viran os seus colegas a rir, o riso comezou a espallarse como unha infección. Uma a uma, as meninas comezaron a rir, incontrolabelmente, ao ponto de exaustán, ao ponto de dor. Os seus ollos arregaláranse de terror, mas os seus corpos traírannas, continuando a tremer naquele riso asustador e incesante. Naquele día, ninguén podería imaginar que aquele sería apenas o inicio de un pesadelo que tomaría conta de toda a región e afectaría millares de persoas. Ninguén sabía que a escola sería forzada a fechar, que aldeias mergullarían no caos e que os especialistas médicos serían impotentes contra esta misteriosa epidemia do riso. Ninguén suspeitaba que aquele día ficaría para a historia como o inicio de un dos máis misteriosos casos de doenza psicogénica en masa do século XX. Meses de sofrimento aguardábannos. A súa frente, un riso que parecía soro, un riso a que non había escapatoria. Xaneiro de 1962. O Tanganica acababa de conquistar a independencia da Gran Bretaña. Apenas 7 semanas tiñan pasado desde aquele acontecimento histórico. O país vivía nun estado de euforía e incerteza. Isto era especialmente agudo en regións remotas, como o distrito de Bukova, onde se situaba a aldeia de Casasa. A escola misionaria para raparigas en Casas era unha instituición rigorosa. As alunas, raparigas dos 12 aos 18 anos, vivían lonxe das súas familias, suxeitas a un horario e a regras rígidas establecidas por freiras europeas. Moitas destas raparigas foron a primeira xeración a receber educación formal. Ova Endequella, Amina Salum e Grace Luande, as 3 estudantes que deron inicio a tudo. Foron as primeiras a rir incontrolabelmente naquele fatídico día, 30 de janeiro. De acordo con os documentos posteriormente compilados pelo Dr. A.M. Rankin e P.J. Phillip, que investigaron o surto, as meninas comezaron a comportarse de forma anormal. Eu non conseguía controlar o meu corpo, recordou Amina Salum máis tarde. Comezou como unha gargallada normal, mas depois non conseguía parar. Os meus pensamentos eran claros, sabía que algo extraño estaba a acontecer, mas non conseguía parar de rir. Era como se outra persoa estivese a controlar o meu corpo. No final deste día, outras 14 alunas foron atinxidas por esta extraña condición. A directora da escola, irmá Anna María Hildebrand, encamiñou as vítimas para a enfermaría da escola, onde a enfermeira tentou acalmar as meninas. Mas nada resultou. Rirán, depois comezaron a xorar. Depois riran outra vez, escreveu a irmá Ana María no seu diario. Os seus rostos, meu Deus, os seus rostos expresaban puro horror, como se estivesen presos nos seus propios corpos. No día seguinte, aínda máis alumnos desenvolveron sintomas. Agora 29 meninas non conseguían parar de rir. As aulas foran interrompidas. O caos reinaba nas salas de aula.
Os profesores ficáranse en saber o que facer e recorreran as autoridades de saúde locais en busca de ayuda. O Dr. Philip, agente de saúde do distrito de Bukova, chegou á escola no día 2 de febreiro. O que viu deixou perplexo. As meninas non parecían físicamente doentes. Non apresentaban febre ou outros sinais de infección. O único sintoma físico eran pupilas lilleiramente dilatadas. Os ataques de riso e xoro duran de algúns minutos a varias horas, seguidos de unha pausa e enseguida unha recaída. Escreveu no seu relatorio. O ataque é acompañado de inquietazón e, por veces, de violencia cuando se tenta contelo. A doente pode relatar que algo se está a mexer na súa cabeza e que ten medo que alguén estella a correr atrás dela. En meados de febreiro, a epidemia xa tiña afetado 95 dos 159 alumnos. O Consello Escolar decidiu encerrar a escola. 18 de marzo de 1962. Pasaron 48 días desde o inicio da extraña epidemia e o número de alumnas afectadas continuou a crecer. Das 159 raparigas que frecuentaban a escola Caxaxá, 95 foron afectadas pela misteriosa doenza. Incapaces de se concentrar en nos estudos, dominadas por ataques de riso e soluzos incontroláveis, as alumnas non conseguiran continuar os estudos. Somos forzados a fechar a escola, anunciou a irmá Anna María Hildebrand nunha reunión de emergencia da equipa. Esta decisión non foi tomada de ánimo leve, mas non podemos garantir o normal funcionamento da institución de ensino. Os pais receberon avisos a solicitar que fosen buscar as súas fillas. Nunha semana, a escola estaba vacía. Os profesores esperaban que, asín que as raparigas regresasen para asunto das súas familias, a epidemia abrandase. Mas estaban enganados. O Dr. Philip, que continuou a monitorizar a situación, notou unha tendencia preocupante. Cuando os estudantes regresaron ás súas aldeas, sintomas extraños comezaron a manifestarse nos seus familiares. Escreveu no seu diario. Isto confirma a hipótese de unha natureza psicosénica da doenza. Unha das alumnas feridas era Lidia Casiagua, de 15 anos, da aldeia de Nsambá, situada a 88 kilómetros a oeste de Bukova. Cuando Lidia regresou a casa, a main Felista Casiagua ficou xocada con o estado da filla. Ela entrou en casa a rir. No inicio pensei que ela estaba apenas feliz por estar en casa, dise Felista máis tarde. Mas depois reparei que os seus ollos estaban vacíos e a súa gargallada estaba errada. Parecía un pedido de ayuda. 2 días após o regreso de Lidia, Felista tamén comezou a rir incontrolablemente. As súas 2 fillas máis novas e unha veciña seguiran o exemplo. No inicio de abril rexistáronse 57 casos de doenza do riso na aldeia de Nxamba. Unha situación semellante foi observada na aldeia viciña de Kanyangereka. Unha alumna da escola Caxaxa, ao regresar a casa, infectou os seus irmáns, que por súa vez infectaron os seus amigos. En maio de 1962, tiñan sido rexistrados 43 casos en Kanyangereka. Entretanto, as autoridades do Tanganica comezaran a dar o alarme. O Ministerio da Saúde enviou unha equipa de especialistas para investigar. Recolleron amostras de agua, solo e alimentos, testaron o edificio da escola en busca de toxinas ou agentes patogénicos e realizaron exames médicos ás vítimas. Todos os testes deran negativo, dise o Dr. James Kagwa, que liderou a equipa de especialistas. Non encontramos nenhuma causa física para este comportamento extraño. Tudo aponta para unha histeria colectiva. No final de maio, foi tomada a decisión de reabrir a escola de Caxaxá. As autoridades esperaban que a epidemia tivese pasado, mas asín que as meninas voltaran á escola, tudo comezou de novo. A 21 de maio de 1972, a escola Caxax reabriu as súas portas. Os alumnos regresaran aprehensivos. Moitos pais tiñan medo de voltar a mandar as fillas para a escola. 259 alumnos, apenas 112 regresaran. Os primeiros días decorreran con relativa calma, e a irmá Ana María comezou a ter esperanzas de que o pior ya tivese pasado. As nosas preces foran atendidas, escreveu ela no seu diario a 25 de maio.
As meninas voltaran á escola e non as sinais de cualquier comportamento extraño, mas as súas esperanzas reveláranse prematuras. No día 27 de maio, durante as orazois matinais, unha das alunas, Tabitha Quimby, de 14 anos, comezou súbitamente a rir. O seu riso rapidamente se tornou histérico. Ela caíu de joelhos, aínda a rir, e depois começou a soluçar, aínda a rir. Voltou! Gritou outra aluna em pânico. E como se estas palavras fossem um gatilho, mais 5 raparigas começaram a rir em uníssono com Tabitha. Os professores tentaram isolar as vítimas, mas já era tarde demais. No final do dia, 17 alunos estavam em ataques de riso e choro incontroláveis. No final da semana, o número tinha aumentado para 32. O seu comportamento tornou-se ainda mais perturbador, observou o Dr. Philip, que foi chamado de volta à escola, no seu relatório. Alguns alunos queixam-se da sensação de algo que se move na sua cabeça. Outros relatam ver coisas estranhas ou ouvir vozes. Uma menina afirma sentir como se centenas de formigas estivessem a rastejar sob a sua pele. O jornal local, The Tanganyika Standard, publicou um artigo sobre a epidemia a 2 de junho de 1962. O jornalista Richard Mwakaseji descreveu-a como histeria em massa a tomar conta da escola Caxaxá. Entrevistou uma das professoras, a irmã Elizabeth Horne, que relatou as súas observações. Leciono na escola Caxaxá há 7 anos, mas nunca vi nada assim, disse ela, citada por Mwakasege. As raparigas estão a rir, mas há puro terror nos seus ollos. Não conseguem parar, mesmo quando imploran por ajuda. Algumas delas estão roucas de tanto rir, mas continuam a emitir aqueles sons aterradores. En meados de junho, a segunda vaga da epidemia já tinha afetado 57 alunos. O Consello Escolar foi novamente obrigado a tomar uma decisão difícil. A escola Caxaxá sería novamente encerrada, desta vez por tempo indeterminado. Non podemos pôr en risco a saúde dos nosos alunos, dise a irmá Ana María. Até compreendermos a causa desta epidemia, a escola vai manterse fechada. Mas o pior aínda estaba para vir. A epidemia estaba apenas a comezar a espallarse para alén da escola de Caxaxá, invadindo novas aldeias e escolas. Abril de 1962. A aldeia de Nshamba, situada a 88 kilómetros a oeste de Bukoba, tornouse o segundo foco da misteriosa epidemia. Era alí que vivían varios alumnos da escola de Caxaxá, que tiñan regresado a casa após o encerramento da escola. De acordo con documentos compilados pelo Dr. Rankin e pelo Dr. Philip, foron registrados 217 casos de doenza do riso en Nshamba en abril e maio de 1962. A maioría das vítimas eran jovens residentes, embora tamén existisen casos entre adultos. O ancião local de Nshamba, Musa Kabengela, descreveu a situación na aldeia como un momento de terror. As persoas tiñan medo de sair de casa, dise. Ninguén sabía quen sería o próximo. Era como se un espírito mau posuíse as persoas e as fixese rir até a exaustón. Uma das vítimas foi Joseph Luanga, de 17 anos, irmão de un aluno da escola Caxaxá. O seu caso foi particularmente grave. Os ataques duraran até 16 días. No inicio rime da miña irmá. Recordou máis tarde. Pensei que ela estaba apenas a finxir que chamaba a atención. Mas depois, 2 días depois de ter voltado, sentí unha sensación extraña no peito. Como se algo estivese a surgir lá de dentro. E de repente, non conseguí parar de rir. Joseph descreveu a súa condición como tortura. Ría tanto que me doían as costelas. Non conseguía comer, non conseguía dormir descansada. Por veces desmayaba de exaustón, mas mesmo no meu estado semiconsciente, continuaba a emitir aqueles sons terríveis, algo entre o riso e o soluzo. A familia Luanga, como moitas outras en Nshamba, recorreu a un curandeiro local, Baba Msafiri. Realizou rituais de purificación e usou infusiones de ervas, mas nada axudou. Esta non é unha doenza común, admitiu por fin. É algo que nunca vi antes. As autoridades distritais enviaran unha equipa médica liderada pelo Dr. Alan Thornton a Nshamba.
depois de examinar as vítimas, concluiu: «Neñún sinal de doenza orgánica». Todos os sintomas apontan para unha reacción psicogénica en masa. Até ao final de maio de 1962, a epidemia en Xamba tiña afectado 217 persoas. Os ataques de riso e xoro duraban de algúns minutos a varias horas, ocorrendo a intervalos regulares. Moitos queixábanse de dores de cabeza, insonias e, en algúns casos, de sensazoes corporais extrañas ou alucinazois. A escola primaria local de Enxamba foi encerrada depois de 48 alumnos teren sido atinxidos pela doenza do riso. A aldea estaba á beira do pánico. Algunhas familias foran embora temendo a infección. Outras realizaran orazois colectivas na esperanza de unha intervención divina. O Dr. Philip, observando a propagazón da epidemia, observou no seu relatorio o que comezou como un incidente isolado nunha escola en Caxaxa, evoluiu para unha epidemia generalizada, espallándose para novas áreas. Estamos a asistir a un caso clásico de histeria colectiva, mas a escala e a duración do fenómeno son sen precedentes. Nxamba foi apenas a primeira de moitas aldeas a seren vítimas desta misteriosa epidemia nos próximos meses. Xuño de 1962. O distrito de Bucova estaba tomado pelo medo e pela confusón. A epidemia da doenza do riso continuaba a alastrar, e as persoas procuraban os responsáveis. Os ollares viráranse para a escola Caxaxa, onde tudo comezou. A 10 de xuño de 1962, un grupo de pais da aldea de Enxamba interpós unha acción formal contra a escola Caxaxa. Este foi un caso sen precedentes na historia do Tanganica. Os autores, representados pelo advogado local George Muakaeleli, acusaron a escola de neglixencia que levou á propagación de unha doenza perigosa. As nosas crianzas e familias están a sofrer porque a escola Caxaxa non tomou as medidas adecuadas para conter a epidemia. Dise Muakaeleli na primeira audiencia judicial en Bucova. En vez de isolar os alumnos afectados, a dirección da escola mandóos para casa, facilitando así a propagación da doenza. A directora da escola, a irmá Ana María Hildebrand, foi chamada a depor en tribunal. Asimos de acordo con o Consello de Especialistas Médicos. Defendeuse. Ninguén coñecía a natureza desta extraña condición. Pensábamos que, asín que regresasen ao seu ambiente doméstico normal, as meninas recuperarían. O Dr. Philip, tamén chamado a tribunal como perito, apresentou as súas observacións. Na altura do encerramento da escola, non había evidencias de que a condición fose contagiosa no sentido médico, afirmou. Tudo apontaba para unha reacción psicogénica en masa, que, embora se pudese propagar a través da interacción social, non é unha doenza infecciosa no sentido clásico. No entanto, o advogado dos autores insistiu, independentemente da natureza da doenza, o facto é que a escola de Caxaxa foi a fonte de unha epidemia que está agora a devastar as nosas comunidades. Alguén precisa de ser responsabilizado. O xulgamento durou 2 semanas. Durante este período, os pais das vítimas, especialistas médicos e profesores da escola de Caxaxa prestaran declaracións. O xornal Tanganica Standard publicou diariamente reportalles sobre o xulgamento, que se tornou o tema máis discutido na región. En 25 de xuño de 1962, o xuís Robert Embolla proferiu a súa decisión. O tribunal considera que a escola Caxaxa agiu de emergencia sen unha comprensión clara da natureza da epidemia, declarou. No entanto, o encerramento da escola e o envío dos alumnos para casas en cuarentena previa ou supervisión médica foron azones que contribuíran para a propagación da epidemia. A escola de Caxaxa foi considerada parcialmente responsável pela propagación da doenza do riso e condenada a pagar indemnizaciones ás familias afectadas de Enxamba. Alén diso, o tribunal ordenou que a escola permanecese encerrada até que a epidemia fose completamente contida e fose conducida a unha investigación completa sobre as súas causas. A decisión do tribunal foi recibida con reacciones mixtas. Os pais dos alumnos afectados acollerona como un recoñecimento do seu sofrimento.
Os representantes da misión da Igrexa que dirixía a escola lamentaran o sofrimento da comunidade, mas observaran que non tiñan información e recursos para gerir mellor a crise. Este ensaio clínico representou un marco significativo na historia da epidemia. Non só atraíu a atención pública para o problema, como tamén levantou questões importantes sobre a natureza das doenças psicogênicas em massa e as responsabilidades das instituições em tais situações. Entretanto, a epidemia continuou a alastrar, atingindo novas áreas e escolas. Junho de 1962. A escola secundária feminina Ramachenye, situada a 32 quilômetros a sul de Bukoba, permaneceu intocada pela epidemia. A diretora Marta Andalu tomou precauções rigorosas para proteger as suas alunas da misteriosa doença do riso. Limitamos todo o contato com as áreas afetadas, explicou numa reunião de pais a 1 de junho. Sem visitas, sem eventos conjuntos com outras escolas. Até cancelamos competições desportivas programadas. Mas, apesar de todas as precauções, a 5 de junho de 1962, a epidemia atingiu a escola Ramachenye. A primeira vítima foi Joyce Mitawa, de 16 anos, cujo primo estudava na escola Cachaça. Embora as meninas não se vissem desde o surto, mantiveram contato através de cartas. Recebi uma carta da minha prima, contou Joyce mais tarde. Ela descreveu o que estaba a acontecer na escola deles. Estaba a ler a carta e, de repente, sentí unha sensación extraña, como se algo estivese a surgir de dentro de min. E depois, simplesmente non conseguía parar. Estaba a rir e a chorar ao mesmo tempo. As colegas de cuarto de Joyce seguiran o exemplo. Ao final do día, 7 alumnos da escola Ramachenye estaban a morrer de rir. No día seguinte o número tiña aumentado para 15. A directora Andalu contactou de inmediato as autoridades de saúde do distrito. O Dr. Alan Thornton, ya familiarizado con a epidemia pelo seu traballo en Enxamba, chegou á escola Ramachenye no día 7 de junho. Os sintomas son idénticos aos que observamos en Cachaça e Enxamba, observou no seu relatorio. Accesos de riso e choro incontroláveis, alternados con períodos de relativa calma. Alguns alumnos queixanse de unha sensación de algo a mexer nas súas cabezas. O exame físico non revela anormalidades para alén de pupilas ligeiramente dilatadas e sinais de exhaustón naqueles que sofren a varios días. A directora Andalu decidiu non fechar a escola inmediatamente, mas isolar as alunas afetadas nunha ala separada do edificio. Foi criada unha ala especial, onde enfermeiras monitorizaban as meninas 24 horas por día, tentando aliviar a súa condición. Esperábamos conseguir conter a propagación, recordou Marta Andalu máis tarde, mas novos casos surgían todos os días. Parecía que a epidemia se estaba a espallar a través das paredes. A 15 de junho de 1962, 48 dos 113 alumnos da escola Ramachenye foron afetados pela doenza do riso. As aulas estiveran prácticamente paralizadas. Os profesores, embora non afetados pela epidemia, experienciaran un estrés e un medo extremos. Ensinar tornouse imposíbel, escreveu a profesora de inglés Elizabeth Mongo no seu diario. A medio da aula un alumno comeza de repente a rir, seguido de un segundo, depois un terceiro, e depois metade da turma fica histérica. Os seus ollos, a tanto terror neles, ríense, mas parecen persoas a viver un pesadelo. A 17 de junho de 1962, a escola Ramachenye foi oficialmente encerrada por orden do comisario distrital de Educación. Os alumnos foron mandados para casa, mas tal como na escola de Cachaça, esta decisión só contribuiu para a propagación da epidemia. En junho de 1962, a doenza do riso foi relatada en 3 escolas do distrito de Bukoba, incluindo a escola Cachaça, a escola Ramachenye e a escola primaria Enxamba. Máis de 200 alumnos foron atingidos por sintomas extraños, e isto foi só o inicio. Jullo de 1962, alarmado con a dimensión da epidemia, o Ministerio da Saúde do Tanganica enviou unha comisán especial ao distrito de Bukoba,
Se fiada pelo conceituado epidemiologista Dr. Isaac Mbogo. A súa tarefa era conducir unha investigación abrangente e determinar a natureza da misteriosa doenza do riso. Estamos a considerar todas as hipóteses posíveis, dice o Dr. Mbogo nunha conferencia de imprensa en Bukova, a 5 de jullo. Desde doenzas infecciosas e envenenamento a factores psicológicos e histeria colectiva, nada está descartado neste momento. A comisalo iniciou o seu traballo visitando as escolas encerradas de Caxas e Ramaxeñe. Foron recollidas amostras de agua, solo e alimentos. Os investigadores inspeccionaran os sistemas de ventilación e de esgotos, ben como as cociñas das escolas. Foi dada especial atención á posíbel presenza de toxinas ou agentes patogénicos que pudesen causar sintomas neurológicos. Ao mesmo tempo, foron realizados exames médicos detallados ás vítimas. Os médicos recolleron amostras de sangue, urina e líquido cefalorraquidiano. Realizaron exames neurológicos e electroencefalogramas. Non encontramos nenhuma anormalidade que pudese explicar os sintomas observados. Escreveu o Dr. Mbogo no seu diario a 12 de julio. Todos os exames laboratoriais están dentro dos valores normais. Non há sinais de infección, intoxicación ou danos orgánicos no sistema nervoso. Déixanos perplexos. A comisión realizou tamén entrevistas aprofundadas con as vítimas e as súas familias, tentando identificar factores ou gatillos comuns. Os incidentes iniciais na escola de Casas foron de particular interese. Amina Salum, unha das 3 alumnas que iniciaron o surto, foi entrevistada no día 15 de jullo. Non me lembro de nada invulgar antes de comezar, dice ela. Estábamos sentados na aula de matemática. A irmán María estaba a explicar algo no cuadro, e depois, simplesmente comecei a rir. Non sei por qué. Outras vítimas contaron historias semellantes. Ninguén conseguiu apontar un gatillo específico ou circunstancias invulgares antes do inicio dos ataques. A 20 de jullo de 1962, o Dr. Mbogo apresentou un relatorio preliminar ao ministro da Saúde do Tanganica. Após uma investigação completa, descartamos causas orgânicas para os sintomas observados, afirmava o relatório. Não foram identificadas toxinas, agentes patogênicos ou outros fatores físicos que pudessem ter causado tal reação. Tudo aponta para uma doença psicogênica em massa, uma forma de histeria coletiva, provavelmente desencadeada por um estresse psicológico grave. O relatório observou que a recente independência do Tanganica, as mudanças culturais, particularmente no sistema educativo, e a disciplina rigorosa nas escolas missionárias impuseram uma pressão psicológica significativa sobre as alunas. Estes fatores, combinados com as crenças tradicionais e um elevado nível de sugestionabilidade, criaram condições favoráveis ao desenvolvimento de uma reação psicogênica em massa, concluiu o Dr. Mbogo. No entanto, nem todos ficaram convencidos com esta explicação. Muitos residentes locais, especialmente nas zonas rurais, continuaram a acreditar em causas sobrenaturais para a epidemia. Uns chamaban-lhe maldição, outros posesaon por espíritos malignos. Entretanto, a epidemia continuou a alastrar, atingindo proporcións cada vez máis alarmantes. Agosto de 1962. A epidemia da doenza do riso xa tiña afectado máis de 500 persoas no distrito de Bukova. 6 escolas foran encerradas. As autoridades locais e os profesionais de saúde procuraban desesperadamente formas de tratar as vítimas e impedir a propagación da epidemia. O Dr. Alan Thornton, que liderou a equipa de tratamento, experimentou diversas abordaxes. Tentamos sedativos, diazepam, barbitúricos. Escreveu no seu periódico médico a 3 de agosto. Proporcionan un alivio temporario, permitindo que os doentes adormezan, mas ao acordar, os sintomas regresan. Tentouse utilizar antipsicóticos, como a clorpromacina, para controlar a axitación psicomotora. O efeito é mixto, observou o Dr. Thornton. Algúns doentes apresentan unha redución da intensidade dos sintomas, mas non a recuperación completa. As intervencións psicolóxicas tamén foran utilizadas en conjunto con abordaxes médicas. A doutora Elizabeth Nkosi, psicóloga da Universidade de Dar es Salaam,
Traballou con grupos de vítimas, utilizando técnicas de terapía de grupo. Moitos deles senten un medo extremo, dice ela. Ten medo de nunca máis voltar á vida normal, de permaneceren prisioneiros do seu corpo. É importante lidar con estes medos, mostrarlles que non están sociños, que há esperanza de recuperación. A doutora Nkosi observou que nos grupos onde foi criada unha atmosfera de apoio e seguranza, os sintomas diminuíran gradualmente. Isto confirma a natureza psicogénica da doenza. Escreveu ela no seu relatorio. Cuando reducimos o estrés psicolóxico, os sintomas tórnanse menos intensos. Ao mesmo tempo, moitos residentes recorreron a curandeiros tradicionais, como Babum Safiri, de Nshamba. Realizaba rituais de purificación y utilizaba infusóis de ervas y amuletos. Ya vi isto antes, insistiu Misafiri. Non é unha doenza común, é obra dos espíritos. Cuando un país muda tan rapidamente, os espíritos dos antepasados fican inquietos. Falan connosco a través dos corpos dos jovens. Curiosamente, algúns doentes, especialmente en zonas rurais, relataran mellorías após os rituais tradicionais. Tal vez isto se deba a un efeito psicológico, suxeriu o Dr. Thornton. Se unha persoa acredita na eficacia do ritual, este pode reducir os níveis de ansiedade e, consecuentemente, a intensidade dos sintomas psicogénicos. A 15 de agosto de 1962, o conceituado psiquiatra británico Dr. John Riley, especialista en fenómenos psicogénicos de masas, cegou a Bukova. Após observar os doentes durante unha semana, propós unha abordaxe de tratamento abrangente. Estamos a lidar coa clásica histeria colectiva, mas nunha escala excepcionalmente grande. Dice nunha conferencia de profesionais médicos. O tratamento debe ser multifacetado, sedación moderada para aliviar os sintomas agudos, psicoterapia individual e de grupo, apoio social e un regreso gradual ás actividades diarias normais. O Dr. Riley enfatizou particularmente a importancia da sensibilización do público. O medo e a incomprehensión pioran a situación, explicou. As persoas precisan de saber que esta non é unha doenza fatal, nen unha posesión espiritual, mas unha reacción psicolóxica ao estrés que desaparece con o tempo. No final de agosto tiña sido desenvolvido un protocolo de tratamento padrán que combinaba abordaxes médicas e psicolóxicas. No entanto, a epidemia continuou a alastrar, afectando novas aldeas e escolas. Setembro de 1962. A escola Ntanda, situada a 48 kilómetros al este de Bukova, permaneceu intocada pela epidemia. Era unha das maiores escolas secundarias da rexión, con máis de 300 alumnos, entre rapaces e raparigas. O director da escola, James Lugambo, tomou medidas sen precedentes para proteger a súa escola. Limitamos todo o contacto con o exterior, explicou nunha reunión de pais e profesores a 2 de setembro. Sen visitas, os alumnos non están a sair do recinto da escola. Todos os alimentos son desinfectados antes de seren entregues na cociña. Estamos até a filtrar cartas, nenhuma correspondencia das áreas afectadas. Mas, a pesar de todas as precaucións, a 7 de setembro de 1962, a doenza do riso chegou á escola Ntanda. A primeira vítima foi Daniel Mkuyaka, de 15 anos, que de repente comezou a rir durante unha aula de historia. O seu riso era tan contagiante que depresa varios dos seus colegas tamén non conseguían parar de rir. Non percebía o que estaba a acontecer, dice máis tarde o profesor de historia Patrick Mwanga. No inicio, pensei que estivesen apenas a brincar, Mas depois vi a expresión nos ollos de Daniel. había un medo genuíno neles. Ele estaba a rir, mas ao mesmo tempo xoraba, implorando por ayuda. Ao final do día, 12 alumnos da escola Ntanda estaban a morrer a rir. O director Lugambo instituíu inmediatamente medidas de cuarentena. As vítimas foran isoladas nun edificio separado, onde foran monitorizadas por enfermeiros e un médico especialmente convocado de Bukova. Non repetiremos os erros de Kashasi e Ramaseñe, declarou Lugambo. A escola non será fechada, e ninguén será mandado para casa. Vamos lidar con iso aquí e evitar que se espalle aínda máis. No entanto, a cuarentena revelouse ineficaz. A 15 de setembro, 47 alumnos de Ntanda sofrían de doenza do riso.
Os ataques tornáranse cada vez máis intensos. Algúns estudantes queixábanse de dores físicas, tonturas e sensazones extrañas no corpo. Sinto como se millares de formigas rastellasen sobe a miña pele. Descreveu Grace Mulisa, de 16 anos, e depois esta onda. Venlle dentro, e non consigo contela. Comezo a rir mesmo tendo moito medo. Curiosamente, ao contrario dos surtos anteriores, na escola Antanda, non só as raparigas, mas tamén un número significativo de rapaces foron afectados. Isto contradiz a hipótese inicial de que a doenza do riso afecta predominantemente ás mulleres. Os dados da escola Antanda obrigaunnos a reconsiderar algúns aspectos da nosa teoría, observou o Dr. Mebogo, que visitou a escola no día 20 de setembro. É claro que a susceptibilidade psicogénica non se limita ao género. En condicións de estrés intenso e presión social, todos, independentemente do género, son suscetíveis. No final de setembro, a epidemia na escola Antanda atingiu o seu pico, con 87 alumnos a presentaren sintomas. O director Lugambo, a pesar das súas intenciones iniciais, foi forzado a encerrar a escola no día 28 de setembro. E con pesar que tomo esta decisano, anunciou, mas esgotamos todas as opcións. A escola vai continuar fechada até que a epidemia termine completamente. Este surto na escola Antanda tornouse unha das maiores epidemias da historia. Tamén forneceu aos cientistas importantes coñecimentos sobre a natureza da doenza do riso, demostrando que pode afectar persoas de todas as idades e géneros, desde que estean presentes determinadas condicións psicosociais. Entretanto, a epidemia continuou a alastrar, invadindo novos territorios do Tanganica. Outubro de 1962. Unha epidemia da doenza do riso, que comezou na pequena aldeia de Caxaxa, ya se tiña espallado por unha área significativa do Tanganica. Máis de 800 persoas foron afectadas por sintomas extraños. Mas a propagazado non se ficou por aquí. A epidemia comezou a atravesar fronteiras internacionais. Os primeiros casos fora do Tanganica foran reportados no viciño Uganda, na aldeia de Kayanga, situada a poucos kilómetros da fronteira. A 5 de outubro de 1962, un agente de saúde local reportou 3 adolescentes con sintomas idénticos aos observados no Tanganica. Ríense sen motivo e non conseguen parar, escreveu James Okello, paramédico da clínica Kayanga, no seu relatorio. Os ataques duran de algúns minutos a varias horas. Os doentes queixanse de dores de cabeza, sensazones extrañas no corpo e medo. A investigación revelou que os 3 doentes teñan visitado recentemente familiares na aldeia de Nkamba, no Tanganica, onde a epidemia ya tiña sido rexistada. Pasaron lá o fin de semana, voltaron para casa e 2 días depois comezaron a presentar sintomas. Observou Okello. Até 15 de outubro, rexistáronse 23 casos de doenza do riso en Kayanga. A escola primaria local foi encerrada depois de 14 alumnos teren adoecido nun único día. Alarmadas con a propagación da epidemia, as autoridades ugandesas apelaron á Organización Mundial de Saúde, OMS, por asistencia. No día 20 de outubro, unha equipa internacional de especialistas liderada pelo Dr. Robert Lewis, infecciologista e epidemiologista, chegou á región. Estamos a lidar con un fenómeno que vai para alén da experiencia médica habitual, dise o Dr. Lewis nunha conferencia de imprensa en Kampala. Embora tudo indique unha natureza psicogénica da epidemia, a súa escala e duración son sen precedentes. Isto obríganos a procurar posíveis factores biolóxicos, ambientais ou toxicolóxicos que posan actuar como gatillos. A equipa da OMS conduciu unha nova serie de estudos, incluindo testes de toxinas ou contaminantes na agua, no solo e en produtos alimentares locais. Foi dada especial atención ao posíbel impacto das plantas medicinais tradicionais amplamente utilizadas na región. Encontramos níveis elevados de alcaloides en algunhas amostras de plantas locais utilizadas na medicina tradicional, observou o Dr. James Randall, toxicologista da equipa, no seu relatorio.
No entanto, as concentrazones eran demasiado baixas para provocar os efeitos neurológicos observados. Alén diso, non houve correlación entre o consumo destas plantas e a incidencia da doenza. No final de outubro, a epidemia foi registrada nun terceiro país, o Ruanda, onde 12 persoas na aldea de Kisiba, perto da fronteira con o Tanganica, desenvolveron sintomas característicos. Tal como no Uganda, todas tiveron contacto recente con zonas do Tanganica afectadas pela epidemia. Isto confirma un mecanismo social de transmisión, observou o Dr. Lewis. A epidemia propágase a través do contacto humano, da observación e da interacción social, e non a través de cualquier agente biológico ou toxina. A 31 de outubro de 1962, a OMS emitiu un comunicado oficial clasificando a epidemia como unha doenza psicogénica en masa, de proporciones anormalmente diseminadas. O comunicado referiu que, embora a condición non represente unha ameaza inmediata á vida, causa un comprometimento funcional significativo e sofrimento psicológico nas persoas afectadas. A OMS recomendou unha abordaxe abrangente para a gestión da epidemia, incluindo apoio psicológico, sedación moderada para controlar os sintomas agudos e unha ampla educación pública sobre a natureza da doenza para reducir o medo e o estigma. É importante comprender que as vítimas non están a fingir ou a enlouquecer, enfatizou o comunicado. Elas están a experienciar sintomas reais causados por unha interacción complexa de factores psicológicos e sociais. No final de outubro de 1962, a epidemia da doenza do riso tiña afectado 3 países, Tanganica, Uganda e Ruanda, con un total de aproximadamente 900 vítimas. Meses de luta contra este fenómeno misterioso aínda estaban por vir. Novembro de 1962. A epidemia da doenza do riso tornárase non só un problema médico, mas tamén un fenómeno cultural significativo, afectando a vida cotidiana das persoas das zonas afectadas. Os habitantes locais desenvolveran os seus propios nomes para este fenómeno. No Tanganica era chamado Enduara Yokuseka, doenza do riso, ou Omuneepo, aquilo que faz rir. No Uganda era designado por Emikisa, espasmos incontroláveis, e no Ruanda por Amasinso, loucura trémula. A epidemia impactou profundamente o tecido social das comunidades afectadas. En algunhas aldeas, as reunións e cerimonias tradicionais foran temporariamente canceladas por recello de unha maior propagación. As escolas permaneceran encerradas, interrompendo a educación de centenas de crianzas. As persoas pasaran a ter medo do riso, dise o antropólogo Thomas Njau, que estudou as consecuencias sociais da epidemia. O riso costumaba ser asociado á alegría, mas agora tornouse un sinal de doenza. Nos mercados, nas igrellas, en todo o lado, as persoas tentan conter as súas emocións. Se alguén comeza a rir alto, as persoas á volta fican tensas e afástanse. Novas prácticas e rituais sociais surgiran. Algunhas aldeas organizaban reunións especiais de oración para se protexeren contra a doenza do riso. Os curandeiros tradicionais criaran amuletos e amuletos que, segundo eles, prevenían a infección. Ao mesmo tempo, a epidemia deu origen a inúmeros rumores e mitos. Uns consideraban na un castigo pelo abandono das crenzas tradicionais. Outros, o resultado de bruxaría ou de unha maldición. Houve tamén quen asociase a epidemia ás recentes mudanzas políticas no país. Os espíritos dos antepasados están descontentes, explicou Musa Kabengela, ancián da aldea de Nshamba. As mudanzas son moito rápidas. Há moitos costumes estranxeiros. Os jovens están a esquecerse dos costumes antigos, e é así que os espíritos nos recordan a súa presenza. Un fenómeno cultural particularmente interesante foron as canzois sobre a doenza do riso. Baladas folclóricas orixinais que descrebían a epidemia. Eran cantadas en linguas locais e transmitidas oralmente. Unha desas canzois, gravada pelo etnomusicólogo David Murray na aldea de Canyanjereka, incluía os seguintes versos. O riso bello como un ladrón na noite. Probounos as voces a paz. Nos rimos,
mas os nosos corazóns choran. Quando é que esta danza extraña vai acabar? A epidemia chegou tamén ás artes plásticas. Artistas locais criaron pinturas e esculturas retratando persoas afectadas pela doenza do riso. Estas obras tiñan frecuentemente unha cualidade mística e surreal. Rostos distorcidos, rindo e chorando simultaneamente. Figuras retorcidas en poses extrañas. No plano político, a epidemia tornouse obxecto de debate. Algúns políticos utilizaronla como argumento contra as mudanzas sociales e culturales demasiado rápidas após la independencia. Outros, pelo contrario, víronla como unha manifestación do estrés colectivo provocado pelo pasado colonial. A imprensa internacional tamén demostrou interese por este fenómeno invulgar. Jornales na Europa e nos Estados Unidos publicaron artigos con títulos sensacionalistas como «Epidemia de riso en África» ou «Extraña loucura barre o Tanganica». No entanto, moitas destas reportaxes eran superficiales e sensacionalistas, distorcendo a verdadeira natureza do fenómeno. No final de novembro de 1962, a «doenza do riso» tornouse parte integrante da paisaxe cultural da rexión, entrando no folclore, na música, na arte e na memoria colectiva dos habitantes das margens do lago Vitoria. Mas a epidemia aínda non tiña terminado. Novos surtos, novas pesquisas e o declinio gradual e lento deste fenómeno misterioso estaban para vir. Decembro de 1962. A medida que a epidemia da doenza do riso se ía espallando, cientistas, médicos e antropólogos propuseron varias teorías para explicar este fenómeno misterioso. Unha conferencia realizada en Dar es Salaam de 5 a 7 de decembro reunió especialistas de varios países para discutir as posíveis causas e mecanismos da epidemia. A teoría dominante era a teoría da doenza psicoxénica en masa, DPM, proposta pelo Dr. Isaac Mbogo e apoiada por especialistas internacionais. O TPM ocorre cando un grupo de persoas ligadas por lazos sociais apresenta sintomas semellantes sen unha causa orgánica evidente, explicou o Dr. Mbogo na conferencia. Isto non significa que os sintomas sexan imaginarios ou que os doentes estexan a finxir. Os sintomas son absolutamente reais, embora a súa orixen sexa psicolóxica, non fisiolóxica. O psiquiatra británico Dr. John Riley ofreceu unha versión máis específica desta teoría, chamando a epidemia histeria motora en masa. É unha subcategoría do SPM caracterizada principalmente por sintomas motores, movimentos incontroláveis, convulsóis e neste caso risos, explicou. Estes surtos geralmente ocorren en comunidades fechadas sob elevado estrés e propáganse a través de aprendizaje social e sugestión. Os sociólogos Robert Bartholomew e Simon Wessely propuseran a hipótese de histeria epidémica específica de unha cultura. Salientaran que os surtos en África na década de 1960 foron particularmente prevalentes nas escolas misionarias. A sociedade do Tanganica era gobernada por anciáns tradicionais e rigorosos, mas nas escolas as crianzas encontraban valores e regras europeas completamente diferentes, explicou Bartholomew. Esta disonancia cultural entre o conservadorismo tradicional en casa e as novas ideas na escola criaba unha forte tensión psicológica que se manifestaba en sintomas histéricos. Chamáronlle reaxóns de conversión. O estrés psicológico era convertido en sintomas físicos cando as persoas non tiñan outra forma de expresar o seu desconforto. O antropólogo Thomas Njau ofreceu unha perspectiva histórico-cultural, apontando que o fenómeno ocorreu nun contexto de mudanza social significativa. Tanganica tiña conquistado a independencia poucas semanas antes do surto, recordou. O país estaba a pasar por unha transformación de identidade. Antigas estruturas coloniais estaban a desintegrarse e novas aínda non estaban totalmente formadas. Durante estes períodos de convulsión social, as persoas están especialmente vulneráveis ás reaccións psicológicas colectivas. Algúns investigadores, como a Dr. María López da Universidade de Barcelona,
estudaran os aspectos biológicos do fenómeno do riso. O riso é un proceso neuromuscular complexo, que pode ser desencadeado non só por factores emocionais, mas tamén fisiológicos, explica o Dr. López. No caso da epidemia do Tanganica, vemos exemplos de como o estrés psicológico desencadella os mecanismos fisiológicos do riso, que depois, a través da observación e da imitación, se propagan ás populaciones susceptibles. Outros cientistas procuraran posibles causas ambientales ou alimentares. O Dr. Patrick Ndongo, especialista en doenzas tropicales, colocou a hipótese da posible influencia das ergotoxinas, micotoxinas producidas por fungos que poden atacar as plantaciones de cereais. Históricamente, algúns surtos de psicose en masa na Europa, como a manía de danzar da Idade Media, foran asociados ao envenenamento por ergot, observou o Dr. Ndongo. A región de Bucova teve unha má colleita, o que pode ter contribuído para o crecimento de fungos nas plantasones de cereais. No entanto, os nosos testes non detectaran cuantidades significativas de micotoxinas nas amostras de alimentos. No final de decembro de 1962, a comunidade científica chegou a un consenso relativo sobre a epidemia da doenza do riso como un fenómeno psicosocial complexo causado por unha combinación de factores: estrés cultural durante un período de mudanza política, condiciones rigorosas nas escolas misionarias, doutrinación social e tal vez algúns gatillos ambientais non identificados. No entanto, mesmo con unha explicación teórica, a gestadón práctica da epidemia mantévese desafiante. A súa diseminación continuou, abranxendo novos territorios e comunidades. Llaneiro de 1963. Tiña pasado exactamente un ano desde o surto na escola de Caxaxa, mas non se vislumbraba un fin. Nesa altura, o número total de casos registrados tiña ultrapasado os 1000. 14 escolas en 3 países permaneceran encerradas. Tal duración é invulgar para doenzas psicosénicas en masa, observou o Dr. John Riley no seu relatorio para o Ministerio da Saúde do Tanganica. Normalmente estes surtos duran varias semanas ou meses. O ciclo anual indica a presenza de factores sociais e psicolóxicos persistentes que sustentan o fenómeno. Unha característica da epidemia foi a súa natureza ondulatoria. Algúmas aldeas, como Nsamba, apresentaran unha diminuizón dos sintomas no final de 1962, mas depois, en Llaneiro de 1963, ocorreran novos surtos. É como se a doenza permanecese adormecida e depois voltase a atacar, dise a enfermeira local Grace Obongo da clínica de Nsamba. Algúns doentes recuperan durante algunhas semanas ou meses e depois sofren unha recaída. Unha desas doentes foi María Quisito, de 16 anos, da aldeia de Canianguereca. Foi unha das primeiras a adoecer en maio de 1962, após contacto con un alumno da escola Casasa. En setembro de 1962, os seus sintomas tiñan desaparecido completamente e ela tiña regresado á vida normal. Mas a 12 de Llaneiro de 1963, durante un festival na aldeia, María sofreu unha súbita recaída. Eu estaba a observar os danzarinos, recordou ela máis tarde, e de repente sentí unha sensazón familiar, como se algo estivese a surgir de dentro, a tomar conta do meu corpo. Tentei resistir, mas non conseguí. A gargallada explodiu e voltei a perder o controlo. Na semana seguinte, máis 14 residentes de Canllanguerequi que ya tiñan sofrido da doenza do riso tiveran recaídas. Varias persoas que non tiñan sido afectadas pela epidemia adoeceran. Este fenómeno de recaídas e novos surtos após períodos de acalmía intrigou os especialistas médicos. A doctora Elizabeth Nkosi, que continuou a traballar con vítimas, propós a teoría dos eventos desencadeadores. Parece que certas situaciones sociais, reuniones, feriados, acontecimentos con grande carga emocional, poden desencadear novas vagas da epidemia, explicou ela. Tal vez nestas situaciones as persoas sexan máis susceptibles á sugestión social, ou tal vez as emociones colectivas sirvan de gatillo para aqueles que ya foran afectados. En febreiro de 1963, as autoridades do Tanganica, Uganda e Ruanda
desenvolveran unha estrategia coordenada para controlar a epidemia. Foi criado un comité especial para monitorizar novos casos, organizar apoio médico e psicológico e conducir campañas de información pública. Foi dada especial atención ás escolas. Sesiones psicológicas regulares con o objetivo de reducir o estrés foran realizadas nas instituciones de ensino que se mantiveran abertas. Os profesores foran formados para recoñecer os primeiros sinais da doenza do riso e tomar medidas para prevenir a súa propagación. Non podemos simplesmente esperar que a epidemia siga o seu curso, dise o ministro da Saúde do Tanganica, John Malechenela, nunha conferencia de imprensa a 15 de febreiro de 1963. Debemos traballar proactivamente para criar condiciones en que as persoas se sintan seguras, comprendan a natureza do que está a acontecer e teñan as ferramentas para gerir as súas respostas ao estrés. No entanto, a pesar de todos os esforzos, a epidemia persistiu. Marzo, abril e maio de 1963 trouxeran novos casos, novos surtos. Parecía que a doenza do riso se tiña tornado unha parte permanente da vida na región, algo con que as persoas terían de aprender a viver. Mas gradualmente, moito lentamente, a situación comezou a mudar. O número de novos casos diminuiu. Os períodos de acalmía entre os surtos aumentaran. No verán de 1963 surgiu a esperanza de que a epidemia estivese finalmente en declinio. Junho de 1963. Embora a epidemia da doenza do riso estivese a diminuir gradualmente, o seu impacto psicológico nos afectados e nas súas comunidades mantíñase significativo. A doutora Elizabeth Nkosi iniciou un estudo sistemático dos efeitos a longo prazo desta extraña doenza. Moitos dos que sobreviveron á epidemia sofren de sintomas postraumáticos, observou ela no seu relatorio. Pesadelos, flashbacks, ansiedade, especialmente en situacións que facen lembrar o inicio dos ataques, tudo isto son queixas comuns. Unha das pacientes do Dr. Nkosi era Grace Luande, de 17 anos, unha das 3 alumnas da escola Kashasa que deron inicio á epidemia. Embora os seus sintomas físicos ya tivesen desaparecido a moito tempo, as cicatrices psicológicas permanecían profundas. Teño medo de rir, admitiu Grace. Mesmo cuando algo é moito engrazado, contéñome. Ese voltar a perder o controlo. Ese voltar. Ás veces acordo en pánico, sentíndome como se estivese de volta àquela sala de aula, incapaz de me conter. Estes medos eran comuns entre moitos que sofrían de perturbación do riso. Algúns desenvolveron aquilo a que o Dr. Nkosi chamou fobia do riso, un medo patolóxico de situacións que pudesen provocar o riso ou de ver persoas a rir. Outra consecuencia común era o estigma social. A pesar das campañas educativas que explicaban a natureza psicogénica da perturbación, moitos na sociedade continuaban a ver os afectados como extraños ou mesmo amaldizoados. Cuando vou ao mercado, as persoas apontan para min, dise Felista Casiaba, de 45 anos, da aldeia de Nxamba. Susurran e afástanse. Algúmas nem me queren comprar. É como se aínda estivese contaxiante. A situación era especialmente difícil para as jovens en idade de casar. Moitos homens locais evitaban casar como aquelas que sofrían da doenza do riso, temendo que esta pudese ser hereditaria ou que os sintomas pudesen voltar. A miña filla máis bella debería ter casado no ano pasado, contou Joana Mukasa, da aldeia de Canianjereca. Mas cuando a familia do noivo soube que ela estaba entre as afectadas pela epidemia, cancelaran o noivado. Agora, teño medo que ela nunca encontre un marido. A interrupción da educación tornouse un problema grave para as crianzas e adolescentes. Moitas escolas permaneceran fechadas durante longos períodos, criando lacunas educativas. Algúns alumnos, especialmente os das zonas rurais, nunca regresaran á escola. Soñaba ser enfermeira, dise Tabitha Kimby, de 16 anos, da escola Kashasa. Mas agora estou 2 anos atrasada. Os meus pais dicen que ya sou demasiado bella para a escola, que está na altura de pensar en casamento. O meu soño foi destruído.
a doutora Encosi e a súa equipa desenvolveran un programa especializado de rehabilitación psicológica para os afectados pela epidemia. O programa incluiu sesións de terapia individuais e en grupo, técnicas de xestión do estrés e da ansiedade e integración social. É importante ayudar estas persoas a recuperar o controlo sobre as súas vidas, explicou a doutora Encosi. Vivenciaron a experiencia de seren traídas pelo seu corpo, agindo contra a súa vontade. É profundamente traumático. Precisamos de as ayudar a reconstruir a confianza en sí mesmas e no seu corpo. Gradualmente, estes esforzos comezaron a dar frutos. No final do verán de 1963, moitas das vítimas relataron mellorías no seu ben-estar psicológico. O estigma social comezou tamén a diminuir a medida que a sociedade se adaptaba aos efeitos da epidemia, mas a recuperación total aínda estaba para vir. A epidemia deixou unha marca profunda na psique colectiva das comunidades afectadas, unha marca que se fará sentir durante moitos anos. Julio-agosto de 1963. Embora a intensidade xeral da epidemia tivese diminuído significativamente, continuaron a ocorrer surtos isolados en varias partes da región. Estes eran de menor escala e duración, mas aínda causaban preocupación entre as autoridades e os residentes locais. Un destes surtos ocorreu na aldeia de Quijanda, no Uganda, localizada a 112 kilómetros do surto orixinal en Kashasha. A 12 de xullo de 1963, unha escola local informou que 14 alumnos apresentaban sintomas da doenza do riso. Tudo comezou durante as oracións matinais, dice o director da escola, Robert Mugisha. Unha das alunas, Sara Nankinga, de 13 anos, comezou de repente a rir incontrolabelmente. Nunha hora, máis 13 alunas juntáranse a ela. Curiosamente, neste caso, a diseminación foi rapidamente contida. A enfermeira escolar Jane Kahinda, que tiña recibido formación especializada en gestión de epidemias psicogénicas, isolou inmediatamente as vítimas nunha sala separada e comezou a utilizar técnicas de relajamento e calma. Tocamos unha música suave, escurecemos o cuarto e falamos con as crianzas con unha voz calma e confiante. Descreveu as súas asóns. Explicamos o que se estaba a pasar con elas, que non era perigoso e que en breve recuperarían o controlo. Era importante reducir o nivel de medo e de pánico. Os resultados foran impresionantes. Ao final do día, todas as vítimas tiñan regresado ao normal. A escola non foi encerrada e non houve máis diseminación. Este caso demonstra a importancia da intervención precoce e da xestión psicológica adecuada. Comentou o Dr. John Riley, que visitou Kahinda unha semana após o incidente. Como coñecimento e a formación o adecuados, podemos controlar estes surtos de forma eficaz. Outro surto significativo ocorreu en agosto de 1963 na aldeia de Mutukula, na fronteira do Tanganica e do Uganda. Aí, a doenza do riso manifestouse nun contexto invulgar, durante unha cerimonia de casamento tradicional. A noiva, Esther Nafula, de 18 anos, comezou súbitamente a rir durante a troca de votos, dice o presidente da Cámara local, Joseph Kalemba. No inicio todos pensaran que era nervosismo, mas depois ela non conseguiu parar. 3 das súas damas de honor seguíranna, e depois algúns dos convidados. Un total de 17 persoas foron afectadas por este surto. O casamento foi interrompido e a noiva ficou hospitalizada durante 3 días até que os sintomas diminuíran. O máis interesante é que a maioría das vítimas nunca tiña experimentado a doenza do riso antes e non tiña tido contacto directo con casos anteriores. Isto confirma o poder dos mecanismos psicogénicos, observou a doutora Elizabeth Nkosi, que examinou o caso. En situacións de elevada tensalo emocional, como un casamento, las persoas son particularmente susceptibles a suxestán. Un único gatillo é suficiente para que unha reacción psicogénica se propague mesmo a quen non ten antecedentes. En setembro de 1963, estes surtos isolados estaban a tornarse menos frecuentes. Pasáranse semanas sen novos relatos de doenza do riso. As escolas retomaran gradualmente as súas actividades normais.
A vida nas comunidades afectadas voltou gradualmente ao normal. No entanto, os investigadores e os profesionais de saúde non tiñan ilusoes. Entendían que o potencial para novos surtos se mantiña, especialmente no medio das mudanzas sociais e políticas en curso na región. Debemos permanecer vigilantes, alertou o Dr. Isaac Mbogo nunha conferencia de profesionais de saúde en Dar es Salaam en setembro de 1963. Mesmo cuando a epidemia parece estar contida, os factores sociopsicológicos que a causaran permanecen. Debemos continuar a traballar en solucións a longo prazo, mellorando a saúde mental, criando un ambiente social máis estável e reducindo o estrés nas nosas escolas e comunidades. Esas palabras reveláronse proféticas. Embora a epidemia masiva estivese a chegar ao fin, as súas repercusiones serían sentidas na región durante moitos meses. Outubro-decembro de 1963. A medida que os últimos meses do ano se aproximaban, tornouse claro que a epidemia da doenza do riso estaba finalmente a diminuir. Os novos casos estaban a tornarse menos frecuentes e a súa intensidade e duración tiñan diminuído significativamente. Estamos a asistir a un cuadro clásico de unha epidemia psicogénica en masa en declinio, comentou o Dr. John Riley no seu relatorio de outubro para o Ministerio da Saúde do Tanganica. A atención social está a virarse para outras questões. Os níveis de ansiedade están a diminuir e as persoas están a adaptarse ás novas condições pós-independencia. Os programas educativos realizados nas escolas e nas comunidades desempeñaran un papel fundamental na superación da epidemia. As persoas compreenderon mellor a natureza do fenómeno, o que reduciu o medo e o estigma. Costumábamos ter medo desta doenza, pensando que era bruxaría ou unha maldición, dice Rebeca Muansa, de 43 anos, da aldea de Enxamba. Agora sabemos que é unha resposta ao estrés. Este coñecimento danos forza. Cando vemos os primeiros sinais, sabemos como axudar en vez de fuxir en pánico. En novembro de 1963, todas as escolas anteriormente encerradas foran reabertas. Os programas especiais axudaran os alumnos a recuperar o tempo perdido na educación. Os servizos psicológicos continuaran a traballar con aqueles que sofrían de doenza do riso, axudándoos a lidar con traumas e medos residuais. A recuperación é un proceso, explicou a doutora Elizabeth Nkosi, não só físico, mas também psicológico e social. Ajudamos as pessoas a recuperar o sentimento de normalidade, segurança e controle sobre as suas vidas. Dezembro de 1963 marcou um marco significativo. Um mês inteiro sem um único caso novo de doença do riso. Foi o primeiro mês deste tipo desde que a epidemia começou, quase 2 anos antes. Podemos finalmente estar a ver luz ao fundo do túnel, observou cautelosamente o Dr. Isaac Mbogo numa entrevista ao Tanganica Standard, no dia 30 de dezembro. Mas é importante compreender que o desaparecimento completo pode demorar vários meses. Casos isolados ou pequenos surtos ainda são possíveis. A sua previsão se mostrou correta. Em janeiro de 1964, foram relatados vários outros casos isolados em diversas partes da região. Mas estes foram rapidamente controlados graças aos protocolos de resposta estabelecidos. Na primavera de 1964, a epidemia tinha praticamente desaparecido. O último caso oficialmente registrado ocorreu a 18 de junho de 1964, na aldeia de Kisaro, no Uganda, onde un rapaz de 14 anos desenvolveu sintomas poucas horas depois de ter tido coñecimento do surto do ano anterior. Depois diso, o silencio reinou. Semana após semana, mes após mes, foron pasando sen novos relatos da doenza do riso. A epidemia, que durou quase 18 meses, afectou máis de 1000 persoas e levou ao encerramento de 14 escolas, tiña finalmente terminado. Este foi un fenómeno sen precedentes na historia das doenzas psicogénicas en masa, concluíu o Dr. John Riley na súa monografía publicada en 1965. Na súa escala, durazán e impacto social, a epidemia do riso do Tanganica non ten paralelo na literatura médica. Proporcionounos unha oportunidade única para estudar a interacción de factores psicológicos,
sociais e culturais na formación do comportamento colectivo. Mas para aqueles que sobreviveran á epidemia, foi moito máis do que apenas un caso interesante para estudo científico. Foi unha experiencia profundamente traumática que mudou as súas vidas e as súas comunidades. Nunca esquecerei o día en que tudo comezou, dise Amina Saloum, unha das 3 raparigas que deron inicio a tudo na escola Caxaxa. Unha parte de min aínda estaba alí, naquela sala de aula, aínda a rir, incapaz de parar. Mas outra parte fortaleceuse. Sobreviví, superei, e se conseguí sobreviver a isto, poso sobreviver a cualquier coisa. 1965-1970. Após o fin da epidemia da doenza do riso, o interese científico pelo fenómeno só aumentou. As revistas médicas publicaron artigos analizando varios aspectos da epidemia. As conferencias reuniron especialistas para discutir as súas causas, mecanismos de propagación e consecuencias. O documento chave foi o artigo do Dr. A.M. Rankin e P. J. Philip, unha epidemia risoña na región de Bukoba, no Tanganica, publicado no Central African Medical Journal en 1963. Esta foi a primeira descrición científica da epidemia baseada na observación directa. O inicio é súbito, con crises de riso e choro que duran entre algúns minutos a varias horas, seguidas de unha tregua e depois de unha recaída. Escreveran os autores. O ataque é acompañado de ansiedade e por veces de violencia cando se tenta contelo. A doente pode relatar que algo se está a mexer na súa cabeza e que ten medo que alguén estexa a correr atrás dela. Nos anos seguintes, esta descrición foi ampliada e ampliada por outros investigadores. O Dr. Benjamin Kagwa publicou un artigo en 1964, O problema da histeria en masa na África Oriental, no cual comparaba a epidemia do Tanganica a outros casos de doenzas psicoxénicas en masa na región. A probas convincentes de que as convulsores emocionais asociadas á histeria ocorren sempre que as raíces e as crenzas culturais de un pobo son súbitamente destruídas, observou. Non debemos pensar que isto é exclusivo dos africanos. A literatura histórica está repleta de exemplos de fenómenos semellantes en todo o mundo. A doctora Elizabeth Nkosi, continuando a súa investigación sobre as consecuencias psicolóxicas da epidemia, publicou unha monografía en 1967. Depois do riso, rehabilitación psicolóxica após unha epidemia psicoxénica en masa. Este traballo tornouse un importante guía para os psicólogos e psiquiatras que traballan con vítimas de tais fenómenos. Unha epidemia psicoxénica en masa deixa cicatrices profundas na psique dos afetados e das súas comunidades, escreveu. As terapias tradicionais son frecuentemente ineficaces nestes casos. É necesaria unha abordaxe culturalmente sensíbel, tendo en conta a natureza colectiva do trauma e o contexto social en que ocorreu. De particular interese para os investigadores foi a questão de saber por que razón a epidemia comezou no Tanganica en 1962. O Dr. Thomas Enyau, antropólogo da Universidade de Dar es Salaam, propós a teoría do estrés colectivo de Transizam. Tanganica conquistou a independencia en decembro de 1961, apenas un mes antes do inicio da epidemia. Observou no seu artigo de 1968. Foi un período de profundas mudanzas sociais e políticas. As antigas estruturas coloniais estaban a desintegrarse e as novas instituiciones nacionais estaban apenas a ser formadas. As persoas, especialmente os jóvens, víranse encurraladas entre dois mundos, o africano tradicional e o occidental moderno. Esta disonancia cultural criou un elevado nivel de tensión psicolóxica, que se expresou sob a forma de histeria colectiva. Esta visão foi apoiada por outros investigadores. O sociólogo Robert Bartholomew, no seu artigo de 1969, Histeria epidémica específica da cultura nas escolas da África Oriental, enfatizou o papel das escolas misionarias como focos de conflito cultural. As escolas, especialmente as escolas misionarias, eran fronteiras de choques culturais, escreveu. Os alumnos enfrentaban exixencias conflituantes
En casa esperábase que aderisen ás normas tradicionais, en cuanto na escola esperábase que aderisen aos padróns europeos de comportamento e valores. Este conflito, aliado a unha disciplina rígida e a expectativas elevadas, criou as condições ideais para o desenvolvimento de unha histeria colectiva. No final da década de 1960, a epidemia do riso do Tanganica tornouse un exemplo clásico de doenza psicogénica en masa, estudada nas escolas de medicina e psicoloxía de todo o mundo. A súa análise axudou a avanzar a nosa comprensión dos mecanismos de comportamento colectivo, suxestión social e respostas psicolóxicas ao estrés. Mas para aqueles que sobreviveron á epidemia, esta non foi unha abstracción científica, mas unha experiencia real e asustadora que mudou as súas vidas para sempre. Anos 70. Tiña pasado quase unha década desde o inicio da epidemia da doenza do riso, mas as memorias da mesma permanecían vivas na mente daqueles que a testemuñaron ou participaran. En 1972, un grupo de investigadores da Universidade de Dar es Salaam iniciou un proxecto para recoller testemuños orais de sobreviventes da epidemia. Amina Salum, unha das 3 alumnas da escola de Kashasa, onde a epidemia comezou, ya era casada e tiña 2 fillos. Vivía en Bukova, onde traballaba como enfermeira no hospital local. Ás veces, acho difícil acreditar que tudo isto realmente aconteceu, dise aos investigadores. Parece un soño extraño, mas depois encontro alguén que estaba lá. Trocamos ollares e sei que foi real. Pasamos por algo que a maioría das persoas nen consegue imaginar. Amina descreveu como a súa experiencia con a doenza do riso moldou a súa vida. Depois de recuperar, decidí tornarme enfermeira. Quería ayudar aos outros da mesma forma que fui ayudada. E quería perceber o que tiña acontecido ao meu corpo, a miña mente. Esta epidemia mudou a trayectoria da miña vida. A irmá Ana María Hildebrand, antiga directora da escola de Kashasa, ya tiña regresado a Alemanha en 1972. No entanto, aceitou ser entrevistada por correspondencia. Foi a probación máis difícil da miña vida, escreveu. Ver os meus alumnos sofrer e non os poder ayudar. Foi insuportável. Aínda acordo a noite a ouvir os seus risos e choros. Penso neles con frecuencia. Rezo por eles. Espero que teñan conseguido curar as súas feridas e encontrar a paz. A escola Kashasa foi reaberta en 1965 após unha rigorosa formación psicolóxica para profesores e alumnos. Joyce Mulinda, unha tanzaniana con formación en psicoloxía, tornouse a nova directora. Nunca esquecemos o que aconteceu aquí. Dise ela aos investigadores. Faz parte da nosa historia, mas tentamos non deixar que iso defina o noso futuro. Criamos unha nova cultura escolar baseada no apoio, no respeito e no diálogo aberto. Ensinamos as crianzas a falar sobre os seus medos e estrés en vez de os suprimir. O Dr. Philip, un dos primeiros profesionais médicos a depararse con a epidemia, continuou a traballar na rexión de Bukova. Na súa entrevista, reflectiu sobre o impacto a longo prazo do fenómeno na asistencia médica local. Esta epidemia fesnos perceber a importancia da saúde mental. Observou, até entán, o noso foco era sobre todo nas doenzas infecciosas, na subnutrición e na mortalidade materna. Agora compreendemos que o benestar psicolóxico é igualmente importante. Criamos programas de saúde mental nas escolas e nos servizos psicolóxicos comunitarios. Neste sentido, algo de positivo surgiu desta experiencia difícil. Moitos antigos alumnos da escola Kashasa mantiveron contacto uns con os outros ao longo dos anos, criaran unha rede de apoio informal, coñecéranse e partillaran as súas historias e experiencias de recuperación. Somos como irmás, explicou Grace Luande, unha das primeiras vítimas, mas ninguén consegue realmente compreender o que pasamos. Este vínculo ayudounos a curar. Cuando as coisas fican difíceis, cuando as memorias regresan, podemos sempre recorrer unha a outra. Mas tamén houve aqueles que optaran por se distanciar completamente do pasado. Algúmas das vítimas mudáranse para outras regións. Mudaran de nome e nunca falaran das súas experiencias, nen mesmo aos seus entes queridos. A miña prima foi alumna de Kashasi, dise John Mukasa,
de Dar es Salaam. Depois da epidemia, ela mudouse para aquí, casou e teve fillos. Nunca menciona esa época. Cuando alguén menciona a doenza do riso, ela levántase e sai do cuarto. Esta é a súa forma de lidar con a situación. Negazán total. Estas historias diversas e relatos de testemunhas oculares acrescentaran unha dimensán humana á comprehensán científica da epidemia. Revelaran como este extraordinario fenómeno psicológico colectivo se reflectío na vida individual, como as persoas integraran esta experiencia nas súas historias persoais e como a sociedade como un todo deu sentido a este fenómeno extraño, asustador, mas en última análise profundamente humano. Década de 1980. Pasaran quase 2 décadas desde o fin da epidemia da doenza do riso no Tanganica. O país, unido a Zanzibar, transformouse na Tanzania. A região en redor do lago Vitoria tiña mudado significativamente. A modernización e a globalización trouxeron novas tecnologías, novas ideas e novos desafíos, mas a memoria da extraña epidemia que asolou a região de 1962 a 1964 persistiu. Ela entrou no folclore local, na investigación académica e na identidade colectiva das persoas que vivían nas marxes do lago Vitoria. A aldeia de Caxaxa, onde tudo comezou, tornouse un local histórico único. O antigo edificio da escola, fechado após a epidemia e posteriormente reconstruído, foi parcialmente convertido nun pequeno museo en 1982. Unha exposición foi criada nunha das salas de aula, relatando os acontecimentos deses anos, fotos, documentos e relatos de testemunhas oculares. Non queremos esquecer esta parte da nosa historia, explicou o profesor de Historia local James Nkunda, curador do museo. Foi un período difícil, mas ensinounos moito sobre a forza da psique humana, a importancia de nos apoyarmos uns aos outros en tempos de crise e como a sociedade pode superar até os fenómenos máis extraños e asustadores en conxunto. O interese científico pela epidemia non ten diminuído ao longo dos anos. Continuou a ser estudada como un exemplo clásico de doenza psicogénica en masa e foi incluída en manuais de psiquiatría, psicología e epidemiología social. Os investigadores encontraron novos aspectos para analizar e compararon a epidemia con outros fenómenos semellantes que ocorren en diferentes partes do mundo. De particular importancia foi un estudo de longa duración conducido en 1986-1987 por unha equipa de cientistas internacionais liderada pelo Dr. Simon Wesley. Acompañaron a vida de 203 persoas que sobreviveron á epidemia para estudar as súas consecuencias a longo prazo. A maioría dos participantes do noso estudo relata unha recuperación completa, observou o relatorio. Os síntomas físicos desapareceron há moito tempo e o trauma psicolóxico foi amplamente curado. Moitos descreven a experiencia como transformadora, obrigándoos a reavaliar as súas prioridades, a súa comprensión da saúde e da doenza e as súas relaciones con a sociedade. O estudo revelou aínda algunhas consecuencias negativas a longo prazo. Algunhas vítimas continuaron a presentar sintomas de estrés postraumático e aumento da ansiedade, especialmente en situaciones que facían lembrar os primeiros días da epidemia. Algunhas continuaron a evitar o riso en público ou situaciones en que pudesen perder o controlo das súas emozones. Mas tamén houve resultados positivos surpreendentes. Moitos dos que sobreviveron á epidemia relataron unha maior resiliencia psicolóxica, unha comprensión máis profunda de sí propios e dos outros, capacidade de lidar con o estrés e de encontrar significado mesmo nas circunstancias máis difíceis. Cuando se pasa por algo así, nunca máis si é o mesmo, dise Amina Saloum en entrevista aos investigadores. Ou se quebra ou se fortalece. Eu escollí fortalecerme. A epidemia do riso ensinoume que somos moito máis frágeis e moito máis fortes do que pensamos. Ambas as verdades son importantes de recordar. No final da década de 80, a epidemia da doenza do riso deixou de ser unha memoria viva e traumática e pasou a ser historia, extraña, asustadora, mas ya suficientemente distante para ser estudada con algunha distancia. As novas xeracións na Tanzania aprenderon sobre ela a través de manuais e historias contadas por idosos, por veces con incredulidade ou sorpresa.
A miña avó era unha das alumnas da escola Ramaxeñe durante a epidemia, dise David Mukasa, de 16 anos, de Bukova, en 1988. Cuando me contó esta historia pela primeira vez, pensei que estaba a exagerar, até mesmo a inventala. Rir até non conseguir parar? Rir sen sentido? Parecía un conto de fadas. Mas depois descubrí que realmente aconteceu, que foi documentado. Fesme pensar no cuán frágil pode ser a liña entre a normalidade e algo diferente. A epidemia da doenza do riso do Tanganica continúa a ser un dos fenómenos médicos máis extraños e enigmáticos do século XX. Recórdanos o poder da psicoloxía colectiva, as complexas interacciones entre mente e corpo e as profundas raíces sociais daquilo que consideramos ser a experiencia individual. E ela recórdanos que mesmo nas circunstancias máis extrañas e asustadoras, as persoas encontran formas de sobreviver, adaptarse, curarse e, finalmente, encontrar sentido no que antes parecía un caos sen sentido. Obrigada por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba o noso canal para ficar por dentro de máis. Díganos nos comentarios o que achou deste caso incríbel. Tal vez vosé propio teña testemuñado algo inexplicábel.